A miña historia co galego. Unha iniciativa do EDLG da Escola Oficial de Idiomas de Lugo, porque todos e todas temos unha historia co galego. Natividade Estévez Lorenzo, alumna de portugués. Ola, son Natividade Estévez Lorenzo e son alumna no C1 de Lingua Portuguesa. Ben, eu quería falar da miña historia co galego e, bueno, ao principio pensei empezar, pois eso, por orde cronolóxica, para explicar un pouco de onde veño e esas cousas, pero creo que resulta máis interesante empezar nun momento concreto da miña historia coa lingua, que ven sendo pois en torno aos meus 16, 17 anos, que é o momento no que eu vou dar o paso a falar en galego, non? A miña historia anterior é moi semellante a outras das persoas da miña xeración, que nos criamos nun entorno galego falante, que logo nos castelanizamos ao chegar ao ensino, e entón, bueno, pasan eses anos nos que non és moi consciente de se falas unha lingua ou outra, ou por qué, ou porque no teu entorno conviven dúas linguas e ti estás no medio, non? Pero con 16 anos teño así un recordo que me parece interesante, que eso, chego un día a casa moi decidida a decirlles a meus pais que vou a partir dese momento a falar sempre en galego. Eu levaba preparado o meu discurso para convencelos do cambio que ian notar en min a partir de aí. E entón, pois, estábamos na mesa comendo todos xuntos, bueno, un día cotián, sen máis, e eu, pois, dixen alabou, non? E dixenles, bueno, eu a partir de hoxe quero falar sempre en galego, porque é unha decisión e tal. Bueno, eu levaba moi preparado o discurso, pero desto que cando ves para teus pais, pois te atrapallas, é o que hai. E eles quedan mirando para min con a cara moi seria e dime, vale, co cal o meeting pois xa non tiña moito sentido. Ben, teño que dicir que esa transición que eu fixen, pois, bueno, foi por un lado máis doada ao mellor do que pode resultar hoxe para outra xente, porque eu tiven un apoio na casa, xa vedes que pareceulles dos máis natural ou normal que volvera ao meu, non? Tiven apoio pois tamén neses anos, non? Das amizades que eran as que me estaban empurrando claramente, non? As que me influían e as que empezaban a despertar conmigo e en min inquietudes, intereses, bueno, que irían facendo un pouco o que unha é hoxe despois de tantos anos. Estou a dicir que, bueno, que foi doado por unha banda, mais pola outra tamén tiven que enfrontarme a de onde eu viña dunha cidade galega, anos 80, aquí movida non había, aquí máis ben, en fin, seguíamos no franquismo e pouco cambiaran as cousas, non había moitas mudanzas das que falar, e eu viña dun colexio de monxas. As miñas compañeiras eran nenas ben, fillas das familias
importantes da cidade na que vivía, e claro, este meu cambio non encaixaba moito. É certo que eu aproveitei que estaba acabando o BUP ou o COU, máis ou menos foi en torno a eses anos, non? E aí, pois, bueno, a pesar das críticas de algunhas persoas, da incomprensión, de que vas perder amistades polo camiño, porque eso pasa. Lembro unha amiga, ela viña do rural, e non entendía o que estaba facendo eu, e dicíame, pero ti que és do Bloque? Estas cousas que che dicía máis xente que ela. E entón, así un pouco enfadada con todo isto, supoño que era un pouco de non entender, bueno, o que está pasando a teu redor. Dicíame, ti non chegas ao Bloque, ti quedaste en Ladrillo. Eu creo que acertou sempre, aí non lle vou levar a contraria. Pero bueno, facer ese cambio, pois, é sempre unha experiencia, non sei, vivida con dificultades, con apoios por outro lado, bueno, sempre unha experiencia complicada. Eu supoño que a mí me axudou moito, pois eso, o ambiente que tiña na casa, os amigos, e bueno, foron forxando entre todos a miña historia, axudándome a levar o camiño, e cheguei, pois eso, a ser hoxe profesora de lingua galega nun instituto, a levo xa case, bueno, a 30 anos traballando, exercendo, vivindo moitas historias en torno á nosa lingua, e podería contar moitas máis, pero bueno, pareceme que hoxe era interesante falar disto, e pareceme que a vosa idea de facer este podcast é estupenda. Moita sorte. A miña historia co galego é un podcast do EDLG da Escola Oficial de Idiomas de Lugo, encuadrado no proxecto didáctico integrado Radio na Biblioteca. E ti, tamén tes unha historia co galego? Mándanos o teu audio, vídeo ou texto ao correo do EDLG eoi.lugo.edlg@edu.xunta.gal.